O Ministerio de Transición Ecolóxica presentou en marzo unha reforma do Regulamento Xeral de Costas. A nova redacción do artigo 135 de dito regulamento modifica os criterios para determinar a duración das concesións do espacio marítimo terrestre e as súas prórrogas. Con estas modificacións, as novas prórrogas e concesións terían un máximo de 30 anos. Básicamente ven cun máximo de 30 anos no caso de que se cumplan non dunha maneira un pouco abstracta os condicionantes que eles poñen, pero que pode chegar hasta 15 e incluso a 3. Segundo o Ministerio, o obxectivo das novas medidas é garantir a integridade, conservación e protección das características naturais do dominio público marítimo terrestre e a súa capacidade para adaptarse aos efectos do cambio climático. Para a Agade, estas medidas non son nada claras. Pero que eses casos que se marcan, ademais, tampouco están detalladamente justificados. Estamos falando de paisaje, sin haber un catálogo de paisajes previos. Estamos falando da acumulación de empresas cando non sabemos cal é o límite de acumulación ou non acumulación. Falamos de altura de ola, cando xa digo, algo totalmente abstracto. O sector dos bivalvos fatura en Galicia máis de 400 millóns anuais. Segundo Agade, estas medidas poñen en risco unha das grandes producións galegas. O que pode traer primeiro é un cese de inversións, despois que as nosas empresas quedarían nun limbo, porque hai moitas que están en procesos de renovación que non sabríamos como quedaríamos, e sobre todo, pois, que nos apartarían de aquí a levarnos hacia o interior. Dende Agade agradecen o apoio que están a recibir por parte da Xunta de Galicia. Lamentan que estas decisións estéanse tomando en Madrid. Tampouco as señales que se lle mandan desde Galicia a Madrid tampouco teñan resposta. Esperamos pois que o Ministerio recoñeza a peculiaridade, a historia e o traballo de Galicia. Aquí non estamos falando de hoteles en zona de playas, nin de piscinas en zonas de dominio público marítimo terrestre. Estamos falando de empresas que levan asentadas moitísimos anos e que requieren o uso do mar para poder traballar. O sector pide seguridade xurídica. Polo de agora, estánse a levar a cabo reunións sectoriais, pero non descartan tomar ningunha medida que non sexa acorde á problemática que lles afecta.